Ben, pasamos ao punto 9, expediente 42-42-20, procedimento xenérico, mocións, espazo común. Hai dúas, a primeira é unha moción para que os colexios do Carballiño comecen de xeito seguro, ten a palabra. Bueno, bons días a todos. Levamos, me parece que 3 ou 4 horas de pleno. Eu teño unha sensación rara porque oendo que se fala na calle os problemas que ten a xente na calle, na rúa, e o que falamos aquí, eu creo que vivimos en pobres diferentes, porque dá a sensación de que todo vai indo, todo está bastante ben, o Concello, o Goberno instalouse nun modelo que lle funciona, que é o fatalismo, non? Isto está moi mal e non hai maneira de arreglalo, e incluso con unha certa naturalidade, inda que a todos nos cambiou a vida radicalmente a partir do 15 de marzo, o que non cambiou foi este Concello nin este Goberno, que seguimos como se non hubiera pasado nada, non? Eu emplazo ao grupo de goberno e ao alcalde a unha reflexión de todo o lío que levamos feito aquí, mira que levamos votadoras aquí, os ciudadanos de aí fora non percibiron un solo euro de axudas para nada. Van 7 meses. Seguimos gastando diñeiro en asfaltados, seguimos dicindo que facemos playas fluviales, seguimos traballando en arreglar as farolas, está ben, pero os problemas da xente hoxe no Carballiño non é asfaltar as calles, as rúas, nin facerlle unha playa fluvial. O problema que temos na xente é moi variado, laboral, social, e aquí todos, recordo yo o grupo de goberno, que no primeiro pleno que celebramos hubo unha unanimidade que tocaba política social para axudarlle a xente a salir deste lío. Non que íbamos a seguir facendo outras cousas que as hai que facer, pero non con carácter predominante, non? Eu seguramente vivo en outro país, en outro pobo, pero durante os últimos mes o gran problema das familias de Carballiño, da inmensa maioría das familias de Carballiño, aparte do clásico problema laboral de que a economía está durísima, era que os nenos tiñan que empezar o colegio e que había unha angustia familiar importante, tanto nos pais, nos abuelos, nos propios docentes, porque era moi difícil de explicarlle a xente que mentras vamos cerrando cada vez máis cousas porque a ola está disparada, singularmente na provincia de Ourense, ao mesmo tempo pasamos de que no mes de marzo os nenos non podían salir da casa nin ver os abuelos nin nada, ora íbamos mandar a todos ao colegio, tiñan que volver a casa, estar con esas familias, unhas enfermas, outras non, outros maiores, outros non, e seguramente no mundo que eu me movo, pois hubo unha moi gran preocupación. O Concello ten varias maneiras de enfrontar isto, singularmente o goberno local, non? Que, bueno, é que nós facemos máis do que nos toca. Bueno, claro, eu se fose un ciudadano da calle, que oigo falar de millóns de euros, 3 millóns de remanente, 4 millóns por aquí, 3 millóns por alá, diríame, pero algo habrá que dedicarlle de maneira singular a que o principal problema das familias, que se chama escolarizar os nosos nenos, este millor. E que o ten que facer a Xunta, e que o ten que facer a Diputación, e que o ten que facer o Concello. Non, o que está claro é que o hai que facer. Se non volvemos ao tema de Madrid, morres por culpa miña, morres por culpa túa, non, o problema é que morres. E o gran problema que ten este Concello, Paco, eu digo, enténdase que o mellor o plantexase desde a normalidade e a cordialidade. Os autobuses siguen sendo os mesmos e van abarrotados de nenos pegados uns a outros. Non hai mamparas nos colegios. Non hai unha política de conciliación. E a política de conciliación que hai, eu digo o portavoz do goberno, pois é para pensalo. Que a demanda que hai, se non se cubren as plazas, é porque non estamos ofertando as necesidades da xente. Porque se a xente adapta as necesidades, non chegan 40, fan falta 90, pero se te pos un horario onde a xente non lle resolve, non vai. Por lo tanto, eu creo que deberíamos de plantexarnos unha cousa, non?
Levamos mareando a perdiz e dándolle voltas e pliegos e repliegos e alegacións e desalegacións e subimos e baixamos e anulamos, pero aí fora nadie viu un euro desde que empezou isto. Nadie. Moitos comercios están pechados, moitos comercios están a punto de pechar, moita xente ten dificultades sociales enormes, moitos nenos e moitas familias teñen problemas serios para acceder a comedor e para ter aí. Entonces, o único que plantexa unha moción que máis dá igual, mira, xa vos anticipo que dá igual que votedes a favor como en contra, non imos a facer nada, como non estamos facendo nada con nada. Estamos aquí mareando a perdiz e toleando a xente, os que nos ven xa non nos verá casi nadie, pero están outra vez con o mismo. Xa non saben se o pliego era o anterior ou posterior, se Secretaría de Intervención alegou, retiramos, subimos, baixamos, axuda a domiciliaria, pero si, é que non entendo eu, joder, non entendo eu, que estou aquí, como van a entender os da calle? Non entende nadie. Por lo tanto, quero chegar a unha cousa, Paco, é unha reflexión que nos afecta a todos, somos a corporación. Isto estáse convertindo en un concello inservible, en un concello onde é un campo de minas. Calquer cidadano que veña aquí a arreglar un problema administrativo, non digo xa desto, de todo, sale que a cabeza feita un puto lío. Pida vez, volva abajo, pida arriba, non entre, espere, suba, baje, manda outro papel, volva a escribir. Claro, este concello púxose de perfil, Paco, púxose de perfil. E seguramente legalmente ten dereito a poñerse de perfil. Pero desde o punto de vista dun cidadano da calle, eu creo que este concello que é o Carballiño, e digo con respecto a todos os concellos que nos rodean, pero somos o Carballiño, temos recursos económicos, temos recursos de personal. Este concello ten que coller unha bandeira e ir por diante. É que os de Monforte, é que os de Coruña, ben que coña me importa Monforte e que me importa Coruña. A mí que me importa que o Carballiño tiña que estar dando unha lección. E a mí gustaría me dicir, por mira, como vi en algúns sitios, o concello de X, o que non gastou en festas patronales, gastou en mamparas que separan os nenos nos colegios. Ese tampouco tiña por que facelo, non tiña por que facelo, pero fixo. E ese é un alcalde e unha corporación comprometida. O Concello de Carballiño busca un acordo con a empresa de transporte e fala que a Xunta e vamos tratar de que os nenos vayan máis separados. Ou vamos a adoptar económicamente as AMPAs. As AMPAs están moi ben, porque as AMPAs son xente cunha vocación especial e que ten a posibilidade personal de formar parte do colectivo, pero o 80% dos pais nin poden estar nas AMPAs nin dedicarlle tempo ao que fan as AMPAs. Que non ten que resolver é a administración. E, para empezar, xa tiña que facer a Xunta, pero se non nos vai a Xunta, quen xoga detrás da Xunta? Nós. Podíamos facelo? Claro que podíamos facelo. Se asfaltamos 2 calles menos. Este ano, con ese diñeiro, facemos aquí encaixe de camariñas, cas AMPAs e con todo o mundo. Cos planes de conciliación, insisto, se non se cubren a demanda, repasa, é que non están ben a oferta. Pero se facemos unha oferta axeitada ás necesidades da xente, vas a ver como se cubre claramente, rapidamente a demanda. Por lo tanto, eu, máis alá de que todo o que pido aquí, pois o que pido aquí sería o que pedides vos, o que pedimos todos, pedimos cousas normales de que se estén plantexando unha serie de historias, autobuses, comedores, conciliación, mamparas. Oye, que bonito sería que o Concello de Carballiño diga, pois mira, o Concello de Carballiño, sí, en vez de gastar cartos en outra cousa, vamos a contratar unha enfermeira para que este dando cobertura nun grupo escolar onde hai cerca de 800 ou 1000 nenos. É que non é obligatorio, pero é necesario. Podemos facelo? Pois sí que temos capacidade económica. E ao mellor, en vez de traer de capítulo 1 para outros gastos, que poden ser correctos, pero non indispensables, podemos crear un remanente, crear aí unha partida, e pois este ano, en período escolar, vamos darlle a garantía de un educador sanitario, dunha enfermera, é dicir, a decisión é, imos polo libro, chamámonos de muros e facemos a lexítima, ou convertimos o Concello en un elemento dinamizador da política social do pobo de Carballiño? Bueno, esa é a pregunta. Eu entendo, claro, eso que significa? Non é un problema da Concellería de Educación, porque a Concellería de Educación, se ten un recurso limitado, non pode facer máis. É un problema de goberno, de prioridades, de dicir, non, Carballiño vai a ser, porque aquí estamos todos, somos pioneiros na tapa de pulpo máis grande do mundo. Moi ben.
Somos pioneiros, non, vamos a ser pioneiros na calidade educativa dos nosos rapaces. Moi fácil. E canto nos costa? Pouco, relativamente. E que iso é cousa dos de educación? Non o fan. Bastante ben está salindo todo, para todo o que planificou a educación, tanto a nivel central como a nivel. Eu quero partir aquí unha lanza a favor dos que están sendo verdadeiramente os que son os docentes. Os profesores están asumindo todo, moito máis do que lles compite. Pero eu digo aí, é donde Paco, donde goberno municipal, donde corporación, é donde había que parar unha cousa e dicir, oiga, levamos 7 meses. Preguntábades a algún de vos, canto vai durar isto? Me podo equivocar, moito. Moito. Aquí xa non hai de falar de vacunas, verdad? Todos íbamos ter unha vacuna para diciembre. Non ven vacuna. Non hai vacuna. Non hai vacuna eficaz. Que vamos a vivir? Non, é que isto vai parar. Non vai parar. Cada día temos máis. Donde vai a ser un foco permanente de conflicto? Ayer daban os colexios. Os nenos dos colexios para onde van? Para as casas. E cando hai un brote en un colexio, pois o máis normal é que ese neno, que moitas veces vai ser asintomático, leve o brote para a casa, donde viven os seus pais, os seus abuelos e todo isto. Bueno, non hai que dramatizalo, temos que aprender a vivir con isto, temos que aprender a vivir con isto. Eu só remato pedíndovos a todos un pouco de sentido común, que, oiga, cambiemos as prioridades do Concello, Paco. Non nos conformemos con ir zafando e ir trampeando. Vamos a meterlle frontalmente a cousa e dicir, oiga, vamos a ser un modelo de xestión de política social. E insisto, a mí me parece moi ben asfaltar, E a mí me parece moi ben que faga unha playa fluvial en Toscaña, me parece moi ben. Pero por ahora eso non nos está en presa. O que nos está en presa é que podamos dotar a Concellalía de recursos económicos para que ela poda ir ali e dicir, tranquilos, estamos aquí os do Concello e vimos a botar unha mão a máis do que é estrictamente necesario. Por lo tanto, esta moción que se presenta a mediados de agosto, a finales de agosto, era para cando empezara o colexio. Onde vai o colexio? Pero é que ahora estou escoitando é que os planes entre timbres e pólizas, ningún deles é para antes do ano que ven. Oiga, pero non, é que non pode ser eso. Vai vir o inverno, mirade, vai vir o inverno, vai vir o outono. Van empezar a toser todos os nenos. Van empezar con fiebre todos os nenos. Van ir nos colexios e nos autobuses abarrotados todos os nenos. Non van a ter mamparas. Vamos a pasarlos todos moi mal. Eu, sin crear alarmismos, porque seguramente todos controlaremos e todo o mundo está facendo o que sea, digo, me parece que o normal para a prioridade dos próximos 6 meses é que axudemos en aquelas cousas nas que podemos ir un pouquiño por diante de todas as necesidades que sabemos que se van a plantear. Insisto, comedores, conciliación, mamparas, autobuses, tal. Canto costa eso? Non sei o que costa, pero forraremos cartos. Por qué? Porque con que empeza a haber brotes, ayer aparecía outro rapaz, mañá aparecerá outra, pasado aparecerá outra, con que empece a haber brotes, a nosa economía non pita, non vai a dar sostenido. Por lo tanto, eu creo que temos que ser previsores, invertir un pouco por aí, ir por diante, e dunha vez sacudir o propio Concello que non se convirta nunha trampa administrativa, legislativa, que non hai maneira de salir do lío porque todo é un Cristo, o sea, todo é un Cristo. Armar calquer cousa é unha complexidade interminable que os de aí fora a mitad deles dimos, o Concello mellor xa nin vamos, porque non hai... Ojalá isto se arreglara dándolle 1.000 euros a unha AMPA, non? É que fai a AMPA con 1.000 euros. Fará un pouco máis que se ten 500. Pero o camiño non é por aí. Eu creo que o camiño, remato e gracias por a vosa atención, é que o Concello ten que poñerse as pilas e dicir, vou a pilotar eu isto, vamos a poñernos á frente. E todos entenderíamos que se hai que reducir partidas de gasto non indispensable en este momento, lle dotemos de partidas económicas as políticas sociales e as políticas educativas. É dicir, quen ten que ser a estrella deste goberno nos próximos 6 meses son a Concellalía de Política Social, a Concellalía de Educación, esos son os que teñen que ter os cartos e os que teñen que buscar unha maneira áxil para que esos cartos lle cheguen á xente. Moitas gracias. Sofía. Ben,
Pois penso que isto é unha moción moi importante porque é un problema que estamos vivindo e padecendo nestes momentos. O que si é certo é que así, durante todo o pleno, o que vemos, creo que vémolo todos, é que aquí falta algo, porque propostas positivas témolas todos. E estamos debatendo nun pleno as propostas que facemos á oposición, porque neste caso o equipo de goberno non toma iniciativa, pero que se non tuviésemos unha comisión de traballo donde aportásemos, analizásemos e chegásemos a unha conclusión de cales son as necesidades dos nosos veciños e veciñas e en que lle podemos axudar, pois o millor non estábamos nesta situación, pero claro, como vostedes, pois neste caso, son soberanos para tomar todas as decisións que queiran, creo que non é o camiño. Penso que neste momento é o camiño de sumar e, por suposto, tampouco é o momento das competencias, non é o momento das competencias, e aclárome, refírome, se unha administración superior é a competente, se non o fai, exixámoslle que polo menos o dote económicamente, porque o que está claro é que temos que ter os servizos, temos que cubrir as necesidades dos nosos veciños e veciñas. Decía antes Pachi que os que están asumindo a responsabilidade son os docentes, e eu añadiría que son os docentes e as familias, porque a administración non está cumplindo nin asumindo as responsabilidades que tiña que asumir. Como decíamos antes na moción da conciliación, a maior preocupación que teñen as familias nestes momentos é a volta segura ás aulas. E non só os que temos fillos, porque estamos preocupados os pais, as nais, os avós, porque eses avós, o sea, saben perfectamente o que lle aportan aos fillos e aos netos e nestes momentos están ou aporto eso ou poño en perigo a miña vida. E entón, que as administracións, despois de 6 meses, teñamos que empezar o colexio sin horarios, sin medidas para unha volta segura, porque primeiro era 1 metro, despois era 1,5 metros, despois era que si entras por aquí e sales por ali. Bueno, un cúmulo de despropósitos. E isto vivímoslo en primeira persoa todas as familias, que é lamentable. Lamentable que non haxa un protocolo establecido, porque que ademais, é dicir, vense as prioridades. Todos podemos ver como no país no que vivimos organizouse primeiro a competición do fútbol, os entrenamentos, que a volta ás aulas. Cando desde marzo sabíamos que os nosos nenos e nenas e os nosos adolescentes tiñan que voltar ao colexio, porque a educación ten que ser presencial, porque ten que ser presencial por moitos motivos, porque eles teñen que interactuar co seu grupo de iguales e moitas máis cousas, pero que ademais ten que haber igualdade de oportunidades e a educación, se non é presencial, non hai igualdade de oportunidades. Nós estamos preparados para a educación en liña? Non, quedou demostrado en marzo. Fíxose algo para en setembro polo menos ter algo avanzado? Nada, non se fixo nada. Estamos a punto de volver a mandar os rapaces para casa a todos? Pois probablemente, pero que se non van todos, van a ir uns cuantos continuamente. Esos nenos e nenas non se poden desconectar, terán que estar na súa casa e terán que seguir traballando. Entón, a ver, onde está o profesorado? Porque o profesor que está dando clase presencial pois non vai poder estar conectado ca mitad da clase que teña na súa casa. É dicir, voltamos ás aulas sin os profesores, voltamos ás aulas sin baixar a ratio, voltamos ás aulas sin esas medidas tan importantes de seguridade, porque se os nenos non van ao cole de forma segura, que pasa cando chegan a casa? Pois todo é un caos.
Entón, eu penso que isto ten que ser un traballo conxunto, un traballo de todos, e, bueno, hai certas cousas que son asumibles, porque as mamparas, os espazos, haberá que habilitar espazos se é que os centros non teñen espazos disponibles, haberá que buscalos. É que estamos falando de que hai que readaptar todo a nova situación. E se a Xunta non o fai, se o Goberno Central non o fai, pois teremos nos que esforzarnos moito para adaptalo. E despois exixirlle, bueno, que económicamente terán que aportar, porque aparte hai cartos, hai 2.000 millóns de euros do fondo COVID que algo nos darán, digo eu. Non? Pois entonces estamos perdidos. Quero decir, a ver, pero se non nos dan, terémoslos que exixir. Non, terémoslos que exixir para que isto funcione e axudemos os nosos veciños e veciñas. É que eu vexo que se non movemos, os demais non se van a mover, porque están moi cómodos, pechados nos despachos, sin saber o que está pasando aí fora, e o que está pasando aí fora fai moito frío, Na primeira intervención nada máis, moitas gracias. Ben, estou completamente de acordo con Sofía en que isto é un esforzo de todos, de todas as administracións, dende logo dos docentes, un esforzo espectacular o que están tendo que facer, e das familias o mesmo. Pero tamén hai que pensar que isto é unha situación que afecta a todos, que ven dunha forma sorpresiva ou que non se esperaba e que costa adaptarse, non? A realidade é que a Xunta estabas dicindo que non hai protocolos. Si, hai protocolos para todo isto. Hai un protocolo de autobuses, hai un protocolo de comedores escolares, hai un protocolo de centros educativos. Todo iso está. A Xunta aprobou un primeiro protocolo no mes de xullo. Despois, hasta o 31 de agosto, hasta o 27 de agosto non houve unha reunión do Goberno Central con todas as comunidades autónomas, e posteriormente, o 31 de agosto, foi a Comunidade Autónoma Galega a primeira comunidade que sacou un protocolo para estas cuestións. É posible que ese protocolo non sexa o máis axeitado, que teña que ter modificacións. É posible, porque, volvo a repetir, estamos ante unha cuestión nova que vai planteando novas cuestións según se vai desenrolando, non? O que si é certo é que, sin dúbida, a administración que está fallando é a municipal disto, non? Nos, naquil pleno de modificación dos orzamentos, o que propuxemos foi unha comisión do COVID. Ben, sigo pensando, por que non a fixemos? Por que non a fixemos? Nos habíamos proposto que fora precisamente Pachi Vázquez, por os seus coñecementos sobre o tema, quen fora membro desa comisión. Desde esa comisión, todas estas cuestións poderían debatirse. Eu, sinceramente, non sei se é necesario a colocación de mamparas de metacrilato entre alumnos no Colexio da Uceira, por exemplo. Non sei se se cumplen as distancias, se se cumplen con facilidade, se é posible facelo. Pero sí que me gustaría que desde o Concello de Carballiño se hubiera estudiado esa cuestión. Puderamos todos decidir se é un gasto que estaría xustificado pola necesidade ou non. Todas estas propostas que fan aquí, eu, sinceramente, non teño datos para decir se hai que duplicar o número de buses. Sei que hai un protocolo da Xunta. É suficiente? Non o sei. O sea, o protocolo da Xunta básase nas entradas e salidas, que cada rapaz teña asignado un posto, que estén separados os rapaces da xente que non son alumnos. Hai unha serie de medidas que están vixentes, estánse cumprindo, entendo que se están cumprindo, non? Que pasa? Que ao mellor aquí necesitamos en algún punto reforzar algún autobús. O mesmo, os espacios educativos. O protocolo da Xunta xa contempla que en caso de necesidade se poidan destinar a outros edificios. Non pode ser a regla xeral ou non entenden que sea a regla xeral. O que decías do profesor que dá clase presencial, se pode ser telemática. Está tamén no protocolo as situacións que se poden dar neso e como solucionalas. Pero non chega. O sea, non chega. Eso todo, desde o Concello, poderíamos melloralo bastante a través desa comisión.
xa pedimos, non sei, 20 veces. Non, pois non tendes vontade de facelo. Eu creo que son as cuestións que creo que, sinceramente, eu penso que tendes unha oposición que está propoñendo sempre cousas, está propoñendo cousas con intención, con boa intención, non hai intención nin de desgastar o goberno, ni nada por estilo, senón de que se fagan as cousas. Creo que deberíades replantear isto. Esa comisión, non digo que se vayan a aprobar todas as propostas, sigo sin saber se son necesarias esas pantallas ou o espacio suficiente para que se conserven as medidas, as distancias entre alumnos. Pero se fora necesario, pois a mellor había que estudiar. Penso que ao final a cuestión é esa, que vos sexades capaces de constituir esa comisión onde se poidan facer aportacións, onde se poida estudiar se é necesario ou non é necesario. Mentras tanto, nos a proposta parecenos ben, decides 500.000 euros para isto. Eu como vou saber se son 500.000, se son 100.000 ou se fai falta 1 millón, non? Non temos ningún dato para facelo. Tamén quero transmitir a xente, eu sei que cando presentades esta moción, que era o 31 de agosto, a preocupación estaba no grado máximo das familias, que iba a pasar, que pensade, co 31 de agosto é precisamente o día que a Xunta saca o protocolo, precisamente ese día, non? Entón, bueno, penso que, como decías ti antes, gracias a Dios, a cousa ainda vai tirando, non? Pode ser peor, habrase que ir adaptando, non? Volvos pedir, ou como xa vos pedimos 20 veces, pois que vos plantedes facer esa comisión. Se non credes que este a oposición, se non facedo como que irades, pero facedo unha comisión que estude todas estas cuestións. Nada máis na primeira intervención. Ben, nada, primeiro dicir que a política social, sin dúbida, é a estrela deste goberno, que de feito a maior parte do orzamento vai dedicada a tal fin. Dicir que durante a pandemia a cobertura social que se diu durante o que foi o confinamento e ata hoxe, pois pensamos que ninguén quedou atrás, dende os servicios sociais se traballou moi duro, ainda sigue a través de emerxencia social traballando con toda a xente que ven, a todo o mundo se lle deu solución, polo tanto, pois é xusto facer a valoración de que todo o mundo estivo aí. O resto dos traballadores desta casa, como o resto de concelleiros, tamén traballamos arreo para poder paliar aquelas cuestións que estaban afectando duramente aos nosos veciños e veciñas, polo tanto, respecto a isto, nada máis. Dicir que dentro do colexio, neste caso, o director é a máxima autoridade, e con quen estamos en contacto permanente, a quen se lle prestou toda a axuda que solicitou, con quen seguiremos, con quenes seguiremos tamén do resto dos centros traballando. Agora, tamén temos que dicir que existe un protocolo a parte da competencia. Nós non poñemos en cuestión as medidas que aquí se falan, ao contrario, pensamos que todas as aportacións son boas. Tamén se podría falar do comedor, que seguramente é unha das zonas máis críticas da vida escolar, pero bueno, en todo caso a competencia está clara, está informada, temos numerosos informes de diferentes, tanto da Diputación de Lugo outras que informan claramente, a parte está recollido xa no convenio. A parte dicir que seguiremos a traballar, pois, como dicía antes, ca dirección dos centros abertos cogeles, tamén dicir que efectivamente se lle reclamou a Xunta unha gran inversión en educación. De feito, aquí existe unha gran unidade de acción na FEGAN, onde estamos todos os partidos, tamén entre os sindicatos e o colectivo docente que reclaman unha e outra vez pois que se mellore o protocolo, que, por certo, Ricardo non foi consensuado, polo tanto, pois non creo que tampouco seja un bo exemplo aludir a él, pero, sin dúbida, estamos seguros que todo o mundo que pertence a comunidade educativa pois está facendo máis seguramente do que sería necesario nunha situación normal, que está todo o mundo implicado. Dende o Concello de Carballiño, a parte de toda a colaboración de todas aquelas cousas que estamos a traballar nos centros, dicir que o Grumir desinfecta diariamente o Vila, o Colexio das Monxas e o Colexio Público,
Na Uceira, por exemplo, polas mañás, unha muller, dende que abre e pecha o centro, limpa os pomos, os pasamanos, os baños, como dicía o alcalde 3 veces, o protocolo di, por exemplo, 2, máis unha muller 2 horas que reforza. Pola tarde tamén se fai labor de limpeza de 3 a 10. Neste caso son 3 persoas de jornada completa e 2 persoas a media. E despois no Calvo Sotelo, no Campo da Feira, na Galiña, tamén se fai a limpeza de tarde, tamén hai unha persona de jornada completa de mañá desinfectando as zonas comuns e se completa tamén cada labor dos conserxes. Como digo, nós estamos en contacto permanente co director, ca dirección dos centros, podemos incluso transmitir estas medidas, pero xa digo, nunca actuaremos sin a súa aprobación, estamos abertos a trasladarlas, como digo, e se agradecen todas estas cuestións. Agora, o Concello, de forma inminente, faga a compra e amplíe os servicios de autobuses, etc., que ten que facer a Xunta, agora mesmo non. Estábamos falando do fondo COVID, o fondo COVID é o que votamos de menos aquí nos concellos, é o que votan de menos os profesores, é o que votan de menos os pais e os alumnos dos centros. Sí. Sí, Pachi. Vale. Bueno, vamos a ver. Gracias. O resumo que se pode facer do que está pasando cos colexios non é o que pasa cos colexios, nin ca conciliación, nin cos empresarios. O resumo da voluntad municipal pois o acaba de decir o portavoz do Partido Popular, que é: se houvese unha voluntad manifesta de afrontar o problema que ten a ciudadanía do Carballiño desde o 15 de marzo, estaría constituída unha comisión municipal de seguimento dos problemas dos ciudadanos. É moi importante falar co director do colexio, por suposto, pero é moi importante falar cos pais e carnais, que son os que realmente teñen o problema. Con todos. Por lo tanto, alcalde, ti dixeches aquí e nos medios de comunicación que ibas a constituir unha comisión municipal que considerabas que ibas a presidir ti, me parece perfecto, e que esa comisión iba a marcar as directrices das actuacións políticas do Concello, polo menos con carácter orientativo. Estou che falando de fai 4 meses ou 5 meses. Unha pregunta moi concreta. Hubo comisión, está constituída ou reuniuse algunha vez? Permite que conteste eu. Non. Polo tanto, non está no orden de prioridades. O non ter esa comisión constituída, que significa, Paco? Que estades actuando unilateralmente vós. Seguramente que a mellor intención do mundo que teñades cada un de vós, pero de maneira improvisada e caótica. Porque isto que estamos analizando hoxe aquí era motivo, se houbera unha sensibilidade social, para convocar un pleno extraordinario antes de que empezase o colexio e que lle diremos un mensaxe de tranquilidade a esas familias. E non hoxe, que estamos no mes de outubro, que xa levan prácticamente un mes e pico aí. Digo como para ubicarnos aí. O Concello, portavoz do partido do goberno, non, nosotros somos moi buenos en política social. Unhas veces sodes moi bons, outras veces non. Porque política social foi caótico durante o encierro. Porque chegou a xente, estaba pechado, porque non sabían a onde ir, porque tiñan que vir 14 veces. Habría cousas que se fixeron moi ben. Pero o que digo é, non nos coloquemos no triunfalismo, isto funciona moi ben, porque nin isto, nin casi nada, en estes tempos pode funcionar moi ben. Por lo tanto, eu o único que quero plantexar aquí é, hombre, Carballiño ten entidade suficiente e propia como Concello para marcar as súas pautas e seguir as súas directrices. Se queredes esconder por detrás das non competencias, claro que vos podedes esconder. Escondedevos aí os protocolos da Xunta. Os protocolos da Xunta feitos ca mellor intención do mundo. Eu creo que tarde, tamén porque o Goberno Central dilatou moito, pero cal son os resultados? Dúcias de brotes de coronavirus en todos os colexios.
A teoría é unha cousa. No colexio onde está o meu neto hai brotes de 11 ou 12 personas en un colegio de 170. Como vai haber aquí. Porque iso de que os nenos gardan a distancia, usan a mascarilla e non se... Non. Dedicarlle moito tempo á desinfección de superficies contaminadas. Bueno, está ben, pero mirade, está cada día máis demostrado que a superficie contaminada é excepcional o contagio por superficie contaminada. Sin embargo, hai moito problema por os famosos aerosoles, que é donde temos que ter un sistema de ventilación especial para ventilar. É máis importante ventilar as casas e as clases pola noite que pasar a balleta con lejía, que tamén hai que tratar de pasar. Pero, bueno, estas son cousas coyunturales. Eu ocupado do goberno e o alcalde, vos lo digo, mira, eu dice Perea, facede como que irades, pero marcade unha comisión de traballo donde os agentes sociales e as forzas políticas sepamos todos a que atenernos. Porque non podemos levantarnos cada mañá oindo unha cousa que resulta que ao día seguinte se cambia e que depois se volve a cambiar. Insisto, non son elementos declarativos, eu digo para reclamar, non. O que hai que ver é a pasta. Quen necesita pasta en este momento? A Concellalía de Educación. Quen necesita pasta extraordinaria? Non digo pasta, digo pasta extraordinaria. Aquí non temos ningún empacho, nin secretaría, nin intervención, nin o grupo do goberno en facer modificacións de créditos cando nos interesan. Hai que modificar partidas, modificar as partidas de recursos. E a onde hai que dedicarllas? A Concellalía de Educación e dedicarllas a Concellalía de Políticas Sociales. E mellorar, e se é necesario contratar xente. Isto non é para toda a vida. Pero pensade todos que sería moi raro que volvamos a ter unha vida, entre comillas, normal antes de 2 ou 3 anos. Vai ser moi difícil, pode ser moi difícil. Por lo tanto, temos que cambiar as políticas e as necesidades do noso Concello polo menos para 2 ou 3 anos, por certo, que dura esta legislatura, e non sería raro. Que non vemos ningún de nós, e acabo, que senón tamén se enrolla, que non hai voluntad, Paco, de cambio de estrategia política. Seguimos na política de antes do 15 de marzo, cando isto cambiou radicalmente todo. E teñen que cambiar as partidas, os orzamentos, os destinos, os hábitos, non é que sempre se facía o desayuno, non, xa, antes era unha cousa e agora é outra completamente. Non é un problema de poñer 500.000 euros, poñemos unha cantidad, que pode ser 500.000 ou 300.000 ou 200.000. Quen ten que decidir canto é que ten que poñer? A Comisión de Seguimento do Covid. Quen a ten que presidir? Pois seguramente o alcalde. Con que non hai que consensuar? Pois co sentido común. E desde logo, nós, como grupo político, imos estar aí aportando a nosa idea, sabendo que os recursos son limitados, sabendo que as dificultades son todas. Pero a pregunta é, se poñemos exemplos, non me poñas exemplo dos que dicen non é a miña competencia. Eu poño o exemplo dos que sin ter competencia fan as cousas. E a calidade de vida desas familias, deses nenos e nenos, millora sustantivamente. Por lo tanto, pido-vos que sin ceñirnos tanto a cuestión de eso, eu digo, pois que esta moción, se se pode, que se aprobe e que sea a propia Comisión de Seguimento do Covid constituída a que xestione recursos, a que xestione prioridades, pero que non vayamos a salto de mata improvisando en algo onde os ciudadanos, insisto, máis alá de escondernos detrás das AMPAs, dos docentes, de todo o mundo, o Concello é o que ten que coller o timón, ten que pilotar e ten que darle tranquilidade aos ciudadanos. Ben, señor Fernández, eu non dubido que durante todo este tempo vostedes pois fixeran moito esforzo, ou puxeran toda a súa boa vontade, deran o mellor de sí, pero, a ver, estamos vendo que non é suficiente, non? Estamos vendo que non. E que hai, pois, oye, unha falta importante de coordinación e de comunicación entre, pois, neste caso, pois, ca oposición, cos afectados realmente, porque
vostede di que se reúne co director do centro. Entendo que se reúne ca dirección de todos os centros do Carballiño. Digo, porque xa sei que o mellor se escudan nas competencias, pero entendo que todos os nenos do Carballiño repártense polos centros todos. Terán que coñecer cales son as necesidades, terán que prestar a máxima colaboración e non ceñirse a decir, bueno, como eu só teño que atender este centro hasta tal hora, porque volvemos a entrar na conciliación. A veces vas a este centro, a aquel ou outro, por moitos motivos, e un deles é os servizos que che ofrecen, que carecen outros deles. Entón, penso que claro, isto é estudalo, comunicación, coñecer de primeira man as necesidades, porque se non as coñecemos non podemos tomar medidas, non? E claro, nesta moción eu penso que estamos totalmente de acordo co espírito da moción. Evidentemente, todo o que aquí se expón pois é a preocupación que teñen as familias, os docentes, a sociedade. Que pasa? Que vivimos nesta sociedade burocrática que, si el punto 1 é competencia de non sei quen, o punto 3 é competencia non sei canto e o resto pois non vexo como podo facer e entón non facemos nada. Penso que deberíamos, pois eso, repito, esforzarnos e sobre todo a conclusión que chegamos é que falta esa comisión, ese equipo de traballo que aporta e que poida pois solventar na medida do posible pois esas necesidades. Eu penso que sería moi beneficioso para todos e sobre todo para os nosos veciños que o Concello tomara iniciativas que non toman outras administracións e, haberá que decirlles que si os concellos prestan os servizos eles terán que poñer os cartos, porque quedar calados tampouco arranxa nada. Pero mientras todo isto haberá que ir facendo as cousas, porque senón, claro, estamos preparados para a seguinte pandemia que poida vir, pero para o coronavirus non, porque estáse vendo pois que todo o mundo pois escurre o bulto. E penso que isto xa tiña que estar estudado e estar implementando as medidas, porque o curso comezou o 10 de setembro. Con respecto, que non vamos a entrar neso, con respecto aos protocolos da Xunta, creo que chegaron bastante tarde e por eso se comezou tarde o inicio de secundaria e demais. E iso que xenera é inseguridade. Estamos vivindo nun momento pois atípico, con moita incerteza, con moito nerviosismo, e entón, canta máis tranquilidade podamos transmitir, pois creo que é importante e si é certo que, vanse a ir mellorando pois día a día e todos eles. Nada máis, moitas grazas. Sí, Diego, a mí tranquilízame moito ver que estás en contacto continuo cos directores dos centros, ou polo menos co director do centro, entendo que do Calvo Sotelo, non? Que é o que tendes máis competencia. Con todos eles. Vale, digo, tamén imagino que eres o membro do Consello Escolar designado polo Concello, non? Vale, ben. Eu o que sí me gustaría, porque realmente non temos esa comisión, é que me aclararas unha serie de cousas sobre a moción que les piden e o que che estaban transmitindo a ti os centros, non? Xa nos dixestes que a limpeza de centros mellorouse, reforzouse, parecenos moi ben. Pedíronche desde algún centro a posta a disposición de edificios que si había que desdoblar aulas, algún dinos o pediu? Ningún. Ben. Colocáronse mamparas en aulas de algún colexio do Carballiño? Ou pediron iles que si era necesario colocar mamparas? Tampouco. Colocáronse mamparas nos comedores escolares? Pero pedíronvos a vos a colocación de mamparas, dixéramos que eso era necesario.
Problemas coa organización dos autobuses, dixéramos algo se tiñan problemas coa organización de autobuses, se necesitaban desdoblamento de autobuses, puxéramos en nada desto. Ben, entonces, bueno, penso que isto tradúcese neso, o sea, isto é un problema de falta de información, o que le vamos dicindo todo a pleno, non? Pásanos coas ordenanzas, pásanos con todo, non? Sería bo que desa comisión pues, tuveramos coñecemento e ir vendo cales son as cousas que se poden cubrir, non? Volvo a repetir, non sei se era necesario, si son necesarios moitas das cousas que poñen aquí, a mí parecen moi razonables todas elas, o sea, parecen razonables, pero claro, hai que mirar primeiro se se necesitan, se se axustan ou non se axustan. Volvo a repetir, se vedes conveniente que se faga esa comisión e que todos podamos facer aportacións, ou eu penso que sería bo. Vos debedes pensar que non, porque levábamos 7 meses. Volvémoslo a pedir xa por enésima vez, nada máis. Bueno, dicir que falta de coordinación ninguna, que traballar unilateralmente pois tampouco, xa digo, estamos traballando cos centros, que é con quen temos que traballar, dende logo escoitar cos consellerías. Coordinación con nós, sí. E cos consellerías, igual que calquer proposta, a coordinación proposta con nós, que calquer persona da corporación fai, se lle escoita, dende logo, pois, se é pertinente tamén se lle transmite á dirección ou á consellería, non hai ningún tipo de problema. Antes olvidouseme que falaba Pacho do tema da conciliación da mañá, de que baixar a xente polo servicio. O servicio empeza a 7:30 da mañá, poderías empezar antes, ou mellor hai algunha demanda real de que se empece antes, pero realmente, por lo que nos din tamén a iniciativa privada, algunha xente deixou de acudir a este tipo de servicios moitas veces por medo, non? Eu sei que xente que viña algunha empresa privada cos rapaces deixou de acudir por eso, por medo. Está claro que as alternativas non son nada boas quedarse na casa con xente maior e todo, pero bueno, son decisións personais ou incluso de índole económica tamén poderían ser, non o sei. Pero bueno, no caso de que me preguntaba Ricardo do Consello Escolar, no Consello Escolar está a compañera Lupe, podo dicir que está en contacto totalmente permanente cos centros, cando hai calquer demanda por parte dun centro é unha prioridade para todos, podo dicir tanto para o servicio de emerxencias como na propia Consellería de Educación. Dicir que se lle demandou non só a través da FEGAN, eu son membro do Consello Escolar de Galicia, onde, entre outras cousas, a parte de dicirlle que a competencia de desinfección non é nosa, está documentado, na nosa é a limpeza ordinaria ata agora, pero se facemos a desinfección igual, lóxicamente porque non podemos deixar os nenos. Lle solicitamos tamén internet, que se falou aquí antes por parte, creo que foi do BNG, de que fixeran en plan en marcha debido a que pode haber, seguramente hai confinamentos puntuais, non quede nenos sin conexión nin sin un ordenador. Tamén se pediu un material que doten de mascarillas, que agora parece que veñen algunhas para os centros, e sobre todo a preocupación de pais e nais que lle transmitían aos seus gobernos locais e que nos transmitiron así a FEGAN. Tamén recolle no caso do transporte nesta moción, pero tamén, como dicía antes, no tema do comedor, que é onde se ve, sin dúbida, unha dificultade moi grande, porque é o momento do día onde se quita a mascarilla ao neno. E ese sí que é algo que ten un risco, ou que nós vemos un risco. En todo caso, xa digo, a intención deste goberno é de traballar conxunto cos centros, e se no seu momento, por parte da dirección do centro, se solicita unha intervención, se valorará, se transmitirá tamén aos grupos, e dende logo todas as propostas son boas e nós tamén llas faremos chegar á dirección do centro. Sí. Bueno, vamos a ver, un pouco por levar un orden, non? É moi difícil falar de coordinación portavoz cando o principal órgano de coordinación non está constituído, que é a Comisión. O sea, non hai coordinación. Farede o mellor que podades, pero non hai coordinación. Non hai. Segundo, verea, o tema é pide ou non pide. Ese é un elemento tremendamente coyuntural. Eu digo, é necesario ou non é necesario? O director sabe que é necesario? Sabe. Pide ou non pide? Pois o mellor non pide porque xa sabe que non lle van a dar. Pero, sería necesaria maior distancia social? Sí. O protocolo non son
os sagrados evangelios, nin son as tablas da lei. O protocolo fixeron como puderon en 2 días. Pregunta de ciudadano e de profesional da sanidade. É normal que estén apiñados os rapaces todos como están nos nosos centros de Carballiño, estando San Amaro vacío a 3 kilómetros, estando Irixo vacío a 7 kilómetros, estando É normal. Eu entendo que teñen dificultades en Madrid, non teñen onde meterlos. Por lo tanto, isto está empezando. Vamos a ver como chegamos a Navidades e vamos a ver que a mitad das cousas que estamos falando aquí hoxe como elementos hipotéticos van a acabar sendo elementos reales. Porque o que sí é certo é que hai dúcias de brotes en colexios todos os días, en toda Galicia. Por lo tanto, en prevención de todo o que nos vaya a vir, eu creo que é onde estou intentando poñer encima da mesa unha serie de propostas que son de carácter preventivo. E que o mellor a comarca do Carballiño ten posibilidade de facelas e outras comarcas non teñen. Eu entendo a complexidade, pero a mí se me dice, o teu neno que prefieres, que vaya a Uceira ou que o transporte leva a San Amaro, están 10 por aula ou 12 por aula? Pero claro, iso que implica? Implica profesorado, implica comedor, implica transporte, implica... Claro. Entonces, claro, o gran dilema desta crisis que nos vai a faltar a todos é economía versus saúde. A economía chega onde chega e a saúde chega onde chega. Por lo tanto, eu aquí animo a esta corporación e sobre todo aquí animo a este goberno a ser inconformistas. A ser inconformistas e ser os garantes dos ciudadanos, non os garantes das outras administracións. Aquí quen temos que garantizarlle que lle vai ir ben é os que nos puxeron aquí como concelleiros. Non ir de queda ben cos que están por arriba, que seguramente fan o mellor que poden. Pero os cambios fanse con presión social. Os cambios fanse cando vamos nos por diante dicindo cousas que teñen un certo sentido común. E o mellor facemos 5 propostas. E das 5 propostas podense facer 3. Pero o que hai que escapar é máis. Isto tamén é unha pequena recomendación, seguramente innecesaria. Os portavoces de gobernos de izquierdas, un portavoz dun goberno de esquerda nunca pode ser conformista nin fatalista. Está todo moi ben, fixemos todo o que hai que facer, vai todo moi ben, nin de esquerda nin de dereita singularmente, bueno, pero particularmente digo por ese tema. Por lo tanto, hai que ser inconformistas, hai que ser innovadores e hai que poñer encima da mesa as prioridades por orden de política social, que é o que distingue sempre un goberno destas características. Moitas gracias. Ben, as demandas que non falamos. Ben, primeiro, a maneira de traballar, bueno, pois é que as autoridades, tanto educativas como sanitarias, unha relación de información fluida, donde tanto sanidade como educación aconsellanos a maneira de actuar en función da situación do momento e colaboración ao máximo dentro de as nosas posibilidades e competencias. Este é un tema que, xa digo, exixamos despois a dote económica, Sofía non pode facer antes sin tela asegurada. É un lío que temos na FEGAN, de sempre, potente, e que ben, xa digo, foi unha pena que o pacto local do 2009 non subera desenvolto, quedara ali paralizado, porque exixe eso, en función das competencias e venche dando dotacións. E ese é o realismo que hai. A comisión, bueno, pois tenemoslle pa diante, facémolo, pero xa vos digo, eu aí o que se vai a contar, eu podo vos contar o que me transmiten de sanidade, o que me transmiten de educación, eu transmitireille todas estas solicitudes que veñen nesta moción, educación, transmitireille que me parece que a idea máis, polo menos a mí me parece moi interesante, proposta polo voceiro do Espazo Común, que é a utilización deses centros que están a medias, como pode ser San Amaro, como pode ser Irixo, porque aí aseguraríamos unha das claves que é gañar espacio, gañar distancia, e eu, a verdad, nunca non había caído nela, e xa digo, eu mandarei iso e constituiremos a comisión para traballar. Isto o que di Pachi, eu creo que vai para largo,
non sei cifrar para canto, pero creo que vai para largo, e creo que, bueno, que os brotes van a ser frecuentes. Estamos tendo moita sorte aquí, pero se vedes os mapas do que nos rodea, chamalle Ourense, chamalle Lalín, xa vedes que sempre saen en roxo. E, bueno, entonces en calquer momento pois nos poñemos en roxo ou en amarelo, xa me entendes? Quero decir que eso sí que me transmiten dos Sergas, olles, que non é para botar fuegos, nin para nada, que a situación cambia dun día para outro. Se che ven un brote de 40 ou 50 xa sales nos libros, de acordo? Entonces, bueno, eu creo que, Pachi, a proposta nosa, miña, é levar isto con detalle á comisión, por non aprobar se son 500.000, se son 400.000, e cando me remitan as respostas da Consellería, empezar a traballar, porque eu creo que, sinceramente, que é un traballo conxunto. Entendo que dices a comisión municipal. Sí, sí. O sea, constituir a comisión, sí, leválo e empezar a traballar xa con datos reais, quero dicir, porque o das mamparas é unha cousa complexa, porque falamos de todos os colexios, entendo, da vila, non? Claro, non, aula e en comedor, non, digo... Unha pregunta, Paco, só unha pregunta. Eu creo que se é unha proposta que faz aceptable se lle pos data a comisión da constitución da comisión. Non, oi, vamos a ver, se é un tema... Como que facela? Pois facela como queráis. É un tema, agora iba a contestar a Sofía, é un tema que transcende os grupos municipais. É un tema que nos vai a todos, eu creo que o temos todos claro, porque, bueno, porque hai o problema dos profesores, hai o problema dos ordenadores, hai mil problemas, non é un tema que resolvamos nós solo, nin que digamos, ahora, poñemos eu creo que hai que ir poñendo esas cantidades en función do que hai. E despois, Ricardo, eu creo que, bueno, os protocolos, olha, están ben, pero, bueno, hoxe ainda acaba de salir outro para o deporte. Que é que vos quero dicir con eso? Que moitas veces nin nós damos tomado decisións. Pasou no do tema do ensino. Había centros que xa tiñan todo habilitado, que xa tiñan feitas divisións, mallao, que despois dimitiron as directivas. Porque, olles, cambiaron. Hoxe acaba de salir para o deporte, unha. Pasar a Alcimiro co tema do Arenteiro, non? Que non sabedes ainda para onde ir. Entón, bueno, o compromiso a constituir esa comisión, e nós votamos en contra dos puntos, máis que nada, pola inconcreción económica e o... Sempre che digo mismo neste caso, sí, plazos. Quero dicir, cando vas constituir esa comisión? Nos mantenemos. Xa. Mantenemos. Xa. Vale. Nos manteñemos a proposta e... Votos a favor da proposta? Eu podo facer unha matización. A ver, no debate da moción estábamos todos de acordo e demais. A ver, entonces votarémosla por puntos, porque si dis que vai ás competencias, é que, a ver... Sofía, o noso grupo vais a ter... Sí, normal, en base á comisión. En función da comisión que vades constituir para tratar estes temas na comisión. Claro, é que é un pouco sin sentido, porque, a ver, aquí hai cousas que sí que o sea, que competencia o Concello que xa tiña que estar feitas, hai outras que vos escudades en que tiña que ser competencia da Xunta, pero, a ver, o nexo común é que isto é unha necesidade imperiosa de que ten que sair para diante. O fondo da moción é adaptar os colexios ao necesario que sea o Concello que faga. Neso estamos de acordo 100%. Ahora, coas medidas concretas, non temos información para... Se me permitides, que se me corrixe o secretario, que é verdade que a mí non estou moi ao día. Quen pode modificar a moción son eu. Sí, somos o grupo que propoñemos. Entonces, nós o que podemos facer é manteñer a proposta sin a partida presupuestaria, de maneira que sexa a propia comisión, cando se constituya, a que asigne os recursos en función da disponibilidade para aqueles puntos que se consideren de primeira necesidade. Eu creo que esa é unha fórmula... Dos recollidos na moción ou outros calquera? Sí, que decir, entonces sería, manteñemos a proposta sin retirando a partida presupuestaria e quedando por parte, entendendo que conste que por parte do alcalde se compromete a constituir a comisión
que analizaría estudiar os puntos. En función dos informes o que no, les consideramos. claro. En función dos informes técnicos. Entonces, o noso voto a favor ante esa modificación é a favor, claro. Por unanimidade, Nacho. Vale. Pasamos á seguinte moción, que é tamén de espazo común. Asfaltado, non? Para que se arranxen as deficiencias estruturais na avenida do Balneario. Ben, sí, vamos ir rápido, porque realmente é un tema do que creo que vostede é sobradamente coñecedor. Bueno, vostede, moitos veciños do Carballiño. A avenida do Balneario presenta unha problemática que ven de vello, os afundimentos son constantes, ás veces incluso inmensos, me debería decir, non? Temos visto boquetes ali de grande tamaño. Non é a única rúa que presenta este problema, por suposto. Hai que lembrar, señor Fumega, que vostede xa é concelleiro, o sea, alcalde, por suposto, e concelleiro de urbanismo dende hai máis de 5 anos e medio. E as rúas que presentaban estas deficiencias e que presentaban problemas de inundacións, creo que todas siguen presentando as mesmas problemáticas. Estánse facendo obras nas que se podría, de alguma maneira, paliar parte desas incidencias. Por exemplo, Evaristo Bahamonde sigue presentando problemas. A rúa Ourense, na súa confluencia con Ramón María Aller, sigue presentando problemas. Martínez Avellanosa, Calvo Sotelo, Avenida de Compostela, Carboeiros. E incluso hai casos, como é o caso de Aquilino Sánchez, onde se gastaron 120.000 euros fai agora 2 anos, xa hubo que facer un arranxo despois da obra e volve a estar ali afundindo cun burato que aquelo é perigosísimo para os coches. Digo yo tamén ao concelleiro de tráfico, porque hai coches baixos que pegan abaixo e calquera momento algún pega un volantazo para evitar o burato e temos un disgusto. Con respecto ao que é o balneario en sí, bueno, pois debatemos aquí moitas veces que podría ser algo para paliar, non decimos unha solución definitiva, porque evidentemente as augas caen cara abaixo, eso é como cando os impostos suben e baixan, non é unha lei física que non hai maneira de mutar, pero é verdade que cando se fixeron as obras das rúas Cuba, Brasil, Venezuela e Uruguai, si se pudo facer algo para que fora menos auga cara ao balneario. Home, señor alcalde, aquí falamos moitas veces e eu por fin puden desentrañalo, porque falei con quen sabe, se a avenida do balneario tiña separadas as augas pluviais das augas residuais. Si as ten. Dun lado solo. Dun lado solo, ben, pero si hai unha canalización a que se puderon levar as baixantes de Brasil, Uruguai, Cuba e Venezuela. E vostede optou pola opción... Xa van. Perdón, vostede optou... Si, xa van, claro que van. Vostede optou pola opción de poñer unhos tubos saindo dos canalós por debaixo dos bordes das beiras rúas que quedan antiestéticos total, despois de gastar 320... Bueno, non, perdón. A obra iba a costar 320.000. Al final adxudicouse a Innova, a empresa de Larín, por 233.000. Claro, as forras, como en Aquilino Sánchez e tal. Que boa xestión fago que aforrei 10.000 euros nesta obra, 20.000 na outra. Se queda todo como estaba, ou peor, se están afundindo, as forras esas dese tipo son as que tiran casas. Entonces, o que hai que mirar é que os proxectos estén ben feitos, que eu creo que na maioría das veces están, e cando se contratan as obras ter a seguridade de que se van levar adiante. Vostede mesmo está dicindo que sí, a avenida do balneario, aunque sexa só nunha parte, nun lateral, ten canalizada esa separación de pluviais e de residuais. Pois perdeuse unha oportunidade de ouro cando se fixo esa obra desas rúas, porque agora seguindo asfalto arriba e vai onde lle cadra, cando se podía canalizar, ademais o tubo as dimensións dan de sobra para haber feito eso. De todas maneiras, tentando ser positivos e constructivos, mire, esta moción como a moitas, vostede agora discutirá, dirá ou defenderá, e pareceme ben, é o seu papel, pero non cheganos porque se queixan os veciños do balneario, igual que se queixan os outros moitos sitios. E o único que pedimos nesta moción, e vou ler os acordos porque son moi sinxelos, é que se acometa dende este Concello un proxecto integral para a avenida do balneario que resolva os problemas actuais de conducción de augas e as súas consecuencias. Por suposto, que se contemple no mesmo a debida separación de augas residuais e pluviais das rúas que afectan, dándolle a correspondente saída a cada unha segundo corresponda. Parece razoable e parece sensato e incluso obrigado por lei en certa medida. E que unha vez elaborado se reúna os veciños de dita rúa para informarlles pormenorizadamente das actuacións previstas. Creemos que non é nada estrafalario que estamos pedindo, nin nada estrano, que se busque unha solución a un problema que cada vez vai a máis, que afecta a un número importante de veciños, e a un vial moi transitado, cada vez máis, porque é un vial que dá saída e entrada para moitas rúas do Carballiño, e sinceramente que se informe aos veciños. Creemos que é razoable. Gracias. Sofía. Ben, pois creo que é evidente que temos un problema no Carballiño cas rúas, pero que o maior problema é que estamos tendo cas rúas novas, o sea, que se acometeron obras nelas. Entón,
Eu penso que algo falla, porque non é unha rúa a que non, bueno, a que dá a lata, hai moitas rúas, non só é a avenida do Balneario, senón, bueno, moitas outras, as cales os veciños se queixan. Entón, o maior exemplo é a rúa, a parte da avenida do Balneario, é a rúa Aquilino Sánchez. A ver, esa rúa foi feita a obra no 2018. Aos 6 meses xa había o primeiro socavón. Entón, claro, como unha obra pode durar 6 meses? Eso, ahora, no balneario sigue igual. A separación das augas, sabemos que é un problema, sí. Cando se acometen as obras, temos o estudio feito de cal é a problemática desta rúa para subsanala. Pois, home, eu entendo que non, porque senón todas estas problemáticas que estamos vendo en cada rúa unha diferente, non vexo que haxa ese proxecto. Ahora, leí Adolfo o acordo, que se acometa un proxecto integral para a avenida do Balneario. Eu penso que o proxecto vai ter que ser para todos os viais, porque a avenida do Balneario está mal, pero a outra está peor, e a outra sigue tendo ese problema. Entón, igual que os veciños do balneario están disgustados e cas súas incomodidades, están os da outra rúa, os da outra e os da outra. Entón, algo falla, é evidente. É evidente que algo falla, porque senón eu, a ver, non o entendo. E os técnicos tampouco son capaces de explicarlo. Porque, a ver, si nos coñecemos que en esta rúa hai unha problemática concreta, de que vale botarlle asfalto por encima ou poñer unha beira a rúa se sabemos que a rúa o problema teno por debaixo? Porque, a ver, eu vou a ler solo dous titulares. Mire, en xullo do 2013, os socialistas, entendo que son vostedes, poñen a rúa Aquilino Sánchez como exemplo das chapuzas deste concello. Bueno, pois esos mesmos socialistas, en maio do 2018, arranxaron a rúa Aquilino Sánchez. E claro, en febreiro do 2019, os veciños e veciñas do Carballiño, con isto, decimos, quen é máis incompetente? Si os socialistas ou os populares, porque entre todos non son capaces de arranxar unha rúa e, claro, agora ven a parte máis importante, si vostedes arranxaran as rúas cos cartos seus, do seu bolsillo, pois entendo que foran, bueno, atrevidos e dixeran vou facer isto e tal, pero que as rúas arranxanse cos cartos das veciñas e veciños do Carballiño. Entón, eu penso que non se poden tirar. E deberíamos, pois eso, ter un plan integral para a reforma das rúas e a cada rúa, pois, acometerlle a obra que realmente precisa e necesita. Espero que non teña nada que ver os reparos de intervención nas obras cando di que o proxecto aprobado non coincide co proxecto final e certificado, porque algo falla e non hai proxectos de modificación polo medio. Entonces, o millor, eu pregunto si ten eso algo que ver no resultado das obras das rúas. Moitas grazas. Grazas. Sí, bueno, case lle podemos chamar a Operación Moisés, non? Estamos sempre a falar da separación das augas, isto xa é un tema que non resolveron o daquela, se parece que xa non ten máis solución, non? Está por ver, non? Está por ver, de entrada, se falamos da Avenida do Balneario, se o problema na Avenida do Balneario, o mellor é augas abaixo. Porque aquí o problema que hai neste pobo... É o saneamento, non é o problema que hai neste pobo é que falamos de separacións de augas, pero vemos que o mellor... Eu recordo, estando nós gobernando, que fixéramos separacións de augas en Curros Enríquez, en José Fernández Pousa, parte de Rosalía de Castro, no Fondo de Flores, fixéranse 3 conexións nos colectores abaixo para aliviar un pouco o tema de Aquilino Sánchez e de Alexandre Bóveda. O tema é que cando faz algo desto quedan obras incompletas, porque vas enganchar noutro tramo
que non a ten separativa, entonces vai todo o mismo. E digo isto falando, que supoño que o alcalde terá máis datos. Si temos as calles de arriba que vai parte da auga en superficie e parte da auga soterrada, non tería que ser tanto problema, porque peor sería que fose toda canalizada, aínda que fosen separativas, toda vez que ao chegar abaixo iría a unha única tubería, e sería máis cantidad de auga a que se toparía abaixo. Por eso, penso que o problema pode ser augas abaixo que, ao non evacuar ben, tupa e presione ese tema. Eso por poñer un exemplo. E que temos exemplo similar a ese. Se nos vamos a Evaristo Bahamonde, temos exactamente o mesmo problema. Non é un problema de Evaristo Bahamonde, é un problema de que na conexión de Evaristo Bahamonde coa rúa Conde Vallellano, ese nudo hai que solucionalo, porque senón acumula auga para arriba e sale polos sumideiros. Certo é que lle temos que añadir outro tema, ao tema das inundacións de arriba. Acábase de facer ahora mesmo unha obra nova en Eusebio Lorenzo e non ten un solo sumideiro esa calle, nin o primeiro. E iso, a nosa forma de ver, é un fallo, porque está todo pendiente de que esa auga entre na rejilla que ten no fondo, que pode que entre ou non entre. Quero dicir, eu falo en canto ás inundacións que se producen, non? Podíamos estar falando da Avenida de Compostela. A Avenida de Compostela, nós no ano 14, despois de ver moitas veces como se inundaba, chamamos a Viacua, fixemos unha prospección da tubería, e a atrapallada que saliu daquela tubería, aquilo era inhumano. De feito, había incluso unha pica que había quedado da obra cruzada. Eu non sei se se volveu facer algunha prospección desa tubería, pero é importante a limpeza casi continua dese punto en concreto. Non falemos de cando se dan licencias de obras, non se controlan, por ali pasan tuberías, se tupen as tuberías de hormigón e despois vemos como hai túneles que non se dan evacuado de auga. E é todo por razón deso. Hai meses, xa no anterior mandato, habíamos pedido encarecidamente, e aprobárase por unanimidade, que Viacua, o servicio de Viacua, nos dise ao Concello do Carballiño un plano da situación actual do noso subsolo en canto ao alcantarillado e traída de auga. Por que? Primeiro, para sabelo, e segundo, porque pode ser motivo dun concurso posterior ou unha municipalización ou que sexa. Pero hai datos que temos que ir tendo xa no noso poder para ter control e ao mesmo tempo para facer estudios sobre estas situacións. Eu penso que o que leva consigo esta moción é o que temos que pedir é un plan integral de todos estes puntos que temos negros no Carballiño e en función da valoración que haxa en cada un deles, ir executando o que sea posible. Pero penso que son moitas circunstancias iguales á do Avenida. Temos Calvo Sotelo. Calvo Sotelo é un tema histórico que che poden dicir que hai unha obstrucción dunha tubería, que non sei que tubería, non teño nin idea, na propia avenida da baixo, na avenida Julio Rodríguez, que fai que non evacúen as augas de Calvo Sotelo. Entonces, temos que ir da baixo para arriba arreglando, porque isto é un problema que xa é endémico no noso pobo, e o que fai falta é un proxecto integral para solucionar todos estes puntos. Eu invito aos ponentes desta moción a que se procure un proxecto integral, a máis basta que sexa integral, pois que sexa integral de verdade, para todos estes puntos que todos conocemos de dificultade e de afundimentos no Carballiño. Son afundimentos, vemos como saltan alcantarillas nun momento determinado, e intentar solucionalos. E, nesa solución, determinar a conveniencia ou non das separacións de augas, porque hai tamén distintos criterios. Hai distintos criterios. Porque se directamente colles un auga que vai por unha rúa, que a idea de que vai ao río, leva grasas, leva aceites, leva residuos, está todo no aire. Entonces, nese sentido, pois que se faga un plan integral, porque ademais ese plan integral que se faga ten que ser base tamén para calquera municipalización ou externalización outra vez do servicio de augas e alcantarillado. Entón, eu o que pido a Adolfo, se é posible, unha transacción nese sentido que abarque a problemática de todos estes puntos, porque tan problemático é a avenida do balneario, como é Calvo Sotelo, como é Evaristo Bahamonde, como é a avenida Compostela, ou como pode ser o túnel ali ao lado da Nacional.
e outros que habrá, que ahora mesmo seguramente se me estén escapando. Fago esta proposta para que quede encima da mesa. Neste momento, o Concello do Carballiño xa encargou un plan de mellora e reforma naqueles puntos nos que se producen inundacións dun xeito habitual, no casco urbano de Carballiño. Xa está redactado o que é o proxecto para desviar as augas que baixan de Eusebio Lorenzo, a rejilla que dicías, e desvialas po que é a avenida 25 de Xullo. O cal lle quitaríamos todas as augas de Eusebio Lorenzo xa a Evaristo Bamonde. En canto a, tamén está redactada a instalación dun colector de pluviais en Evaristo Bamonde. En Evaristo Bamonde hai que subir de a sección, un pouco falando no que dicía Argimiro de como están as cousas, pasándolle a cámara a Evaristo Bamonde, casi xa chegando á casa do cura, para que vos fagades unha idea, había metido tablas de encofrado, bueno, cousas de non sabemos xa se son de obras particulares ou de cando se fixo. Liberouse, traballa moito mellor, pero o problema fundamental é que todas as augas que veñen dende Alameda, por Conde de Vallallano, dominan, cando chove moito, traen moita forza e dominan a presión, co cal hai un retorno. Ese retorno o que fai é que se inunden todos os baixos daqueles edificios frente á Igrexa Nova e a maiores en superficie pois aquela casiña que está ao lado do parque infantil. Entón a obra consiste en deixar o que existe que vai mezclada co saneamento e facer a maiores un novo solo de pluviais que levaría unha sección, por decirvos algo, de 300 hasta o Conde Vallallano, e en Conde Vallallano é onde hai que ampliarla. Iso tamén xa está en fase de redacción, igual que está xa para presentar, xa se le fixo o levantamento topográfico, o que é o desvío das augas que se acumulan na estrada de Ourense, a entrada do que é o Concello do Carballiño, ao pasar o día. Aí temos un problema de cota, polo que vimos no levantamento topográfico, é dicir, o lado salindo de Carballiño, o lado esquerdo, se vos fixades, está máis baixo que o centro da carretera e que o outro lado, co cal acumula ali auga naquelas casas. E, bueno, pois o problema é que o río tampouco está moito máis alto e hai un problema de pendientes de evacuación. É un pouco o que nos está pasando no balneario. No balneario o problema non son as augas pluviais. Para que vos fagades unha idea, as augas das rúas Cuba, Uruguai, Brasil, todas esas, non aumentaron. O único que se fixo salía o caño encima da beira rúa, de acordo, e o que foi metelo por debaixo. E iso vai a un colector que vai pola mão esquerda, indo de a Casa Azul ao balneario, que ese sí é de pluviais, de acordo? Pero por outro lado non hai. O problema gordo é o saneamento, que hai que levantar a calle e, bueno, creo que vai bastante profundo tamén ali, pero hai que darle máis profundidade á altura do Barreirao porque depois xa colle, de acordo? Xa hai, para que non haxa eses retornos. Os retornos, cando non hai velocidade de circulación, ao chover un pouco salta todo, de acordo? Na calle Aquilino Sánchez metimos unha, pola lei bella de urbanismo, aquelas casas que estaban conectadas con 2 sótanos, pois tiñan direito a conectarse. Hoxe non, hoxe tens que bombear e adaptarte á cota que vaya o saneamento. Hubo que meter unha excavadora 9 metros de profundidade e remover todo un suelo que eran basicamente restos de obras. Co cal, bueno, pois moveuse eso e compactouse. Esa compactación sabedes que é lenta, había opción de deixalo en terra e que fora pisándose, ou nós consideramos que, dado que era unha rúa céntrica, había que asfaltala. Ahora, pois, efectivamente, pois habrá que meterlle outra reparación. Trátase, como vedes, de inversións importantes. Nós para isto solicitamos a colaboración da Confederación Hidrográfica, sobre todo para o que é o empalme de moitas zonas do pobo, que, inda que parezca inexplicable, inda non están conectadas ca depuradora do Carrás, van polo colector vello, todo, bueno, o centro, a propia de Ourense. Temos que facer un topo, pasar por debaixo e coller cotas.
Quer dicir que non é unha cousa, e son, bueno, pois obras cun importe considerable e que a cidadanía tamén considera que son necesarias. Por eso digo que hai que combinar un pouco todo, porque parece que temos moito e cando nos damos conta xa levamos neste pleno 2 millóns de euros xa cepillados, ou 3. Esa é a realidade. Entón, bueno, o que vos digo é que están redactados os proxectos. Pronto o da estrada de Ourense será enseñarase un pouco aos veciños para ver as solucións. Ali hai un tema de sobreanchos ou de alineacións vellas, casas que teñen patio, casas que non teñen, hai sitios onde a beira rúa, se vos dades conta, ten 1 metro, outros onde ten 6, tratar un pouco de unificar ese criterio para facer unha entrada que ademais eu creo que é interesante para o Carballiño e a partir da gasolinera do Piteira ou do Germédica, dades vos conta, hai un cambio de rasante, co cal xa a partir de aí irían o gran pozo que hai na isleta, aquela pequeniña que vai po instituto. Eso é así o que vos podo dicir na primeira intervención. Adolfo. Ben, eu supoño que os moitos veciños afectados polos problemas das inundacións quedaránse tranquilos. Despois de escoitar aos dous alcaldes dos últimos 10 anos, tranquilos que eso xa está, pero bueno, falaron os alcaldes dos últimos 10 anos, estábamos como estábamos. É dicir, eu valoro moito que dir Jimiro, ahora falarei da túa transacción que me parece positiva e podemos encaixala, por suposto que sin a proposta. De feito, eu falei xa dos outros problemas e todos coincidimos nas mesmas rúas porque creo que sabemos todos dende fai moito tempo. Pero claro, está moi ben que se encargue xa o plan de mellora, hai que poñerlle data, porque, insisto, levan un botou 4 anos e outro leva para 6 e os puntos das inundacións son os mesmos fai moito tempo. E outro levaban máis e seguían. Sí, por eso, podemos nos retrotraer como IBI, podemos falar ata 30 anos ou 40, pero eu creo que os últimos 10 anos, como estamos aquí falando, é bastante significativo que os veciños teñen os mesmos problemas. En calquera caso, está claro que moitas das cousas que falan non parecen tan complexas, non? Estamos falando de que o problema moitas veces é das propias tuberías para desaguar, que hai moita suciedade, que acumulan, pagamos ya unha empresa 1,5 millón de euros, se non me equivoco, ou máis, do contrato da auga, e iso está dentro das súas responsabilidades. O mantemento das canalizacións e tal está dentro das súas responsabilidades. Entendo, o saneamento non é responsabilidade tampouco de Viacua. Entón non sei por que pagamos 1,5 millón, sinceramente. Pagamos máis de 1,5 millón, non? Sí. Pagamos bastante máis de 1,5 millón. Auga da traída. Auga da traída, xa. E logo o canon. E as tuberías. E o canon de O sea, me quere decir que todo o tema de desagües e tal non ten nada que ver, non teñen ninguna responsabilidade. Cando se funde a avenida do balneario... Non hai, é un convenio de fai 50 anos. Xa, claro, pero nós pagamos. Nos pagamos. É como do pote. É dicir, temos que papar hasta cacar. Bueno, pois solucione rápido, a ver se logo arranxamos o do contrato da auga canto antes, porque se estamos pagando 1,5 millón largos, que eu creo que é máis, falo ahora de memoria, pero debe andar cerca dos 2 millóns, que un 20% do orzamento municipal a unha empresa polo servizo da auga, e temos que estar falando aquí de que non se fai cargo desto, non se fai cargo do outro, aquilo non é responsabilidade deles, estamos facendo directamente o canelo. Despois temos que ir subir o IBI aos veciños para pagar estes contratos. Bueno, en calquera caso, falamos de que, claro, se pagaron 233.000 euros polas obras da avenida das baixantes de Cuba, de Brasil, de Uruguai, de Venezuela, total para non canalizar. Eu, de verdade, non son técnico, pero sempre creo que será máis fácil canalizar, e será máis efectivo canalizar, que deixar que as augas vayan pola súa conta por onde vayan. Porque a realidade é que na avenida do balneario, e nós, desde logo, inda que incluamos a transacción do PP, e agora me deteño neso, queremos facer fincapé e ten que quedar claro que hai que facer un proxecto xa para a avenida do balneario porque é urxentísimo, todos o son, pero a avenida do balneario calquera día vens abaixo, calquera día funde un coche ou un camión, que pasan moitos por ali, e creo que se non levan visto fotos de como queda aquelo, deberían velas. Entonces, nós aceptamos a transacción de que se faga un estudo canto antes, que digo o alcalde que xa ten iniciado de todas esas zonas, pero que quede como terceiro punto do acordo, mantendo os dous que hai. E despois, como decíamos, a obra de Aquilino Sánchez, sí, pero pagáronse 120.000 euros, está fundindo. Ten que haber maneiras, porque creo que non é normal que xa tuveramos que ir 2 veces. Dixo vostede, señor alcalde, unha e agora ten que ir outra, digo eu, porque tal como está non pode quedar, eso é un perigo ahora mismo. Insisto, que o Concelleiro do Tráfico teña en conta que é un perigo. E claro, dixo vostede, non, é que tal, levaríamos moitos millóns cepillados neste pleno.
Non. Cepillarse millóns e pagar obras que despois hai que refacer. Eso é cepillarse millóns. Poñer cartos para o colexio, para loitar contra o COVID, para axudar a economía local non é cepillar cartos, é facer o que ten que facer unha corporación, servir aos seus cidadáns, para eso estamos aquí. O de facer obras e despois ter que refacelas e despois ter que volver a facelas, a min eso sí me parece cepillar cartos. En calquera caso, como digo, para que quede claro xa e tal, aceptamos a transacción do PP como punto número 3, para que se faga un estudo das outras rúas que xa mencionamos, eso sí, deixando claro que a Avenida do Balneario precisa unha actuación urxente antes de ter que lamentar problemas maiores. Gracias. Sí, Sofía. Pois, bueno, máis do mesmo, o sea, é evidente que hai un problema. Antes, escoitando a Argemiro, que foi, o sea, alcalde, a vostede que é alcalde, si coñecen onde está o problema, por que non o arranxan? Claro, pero Paco, tú estás máis dicindo que é cuestión de cartos, pero que seguimos gastando cartos, entón estamos tirando cos cartos. Claro, a ver, si en todas las, porque vostedes controlas que son os concelleiros de obras, se saben aquí, tal, fai falta isto, fai falta aquilo, tal, pero entón controlan sobre o papel, despois sobre a práctica, pois dá igual como quede. En todos son, os proxectos de reforma contemplan unha nova rede de abastecemento, de saneamento, beirar rúas, parece aos ollos dos veciños, de por fin me van a arranxar a miña rúa e a miña problemática. E resulta que solo é un parche. Porque eu non sei se entendi ben, e que o mellor non entendi ben agora. Eusebio Lorenzo acábase de arranxar. E dixo vostede que xa tiña un proxecto de mellora para... As augas que baixan do Eusebio Lorenzo vamos a desviar ao 25 de xullo, a Avenida Estación, para sacarlle carga o... Ben, pregunto, porque non sei, por que non se fixo? Bueno, outra obra, non iban ao Eusebio Lorenzo, isto é, cortar en Eusebio Lorenzo que baixa e levala a 25 de xullo. Esa vai na obra de Conde Vallellano. Bueno, eu pregunto ya a vostedes... Non se fixo, non había cartas tampouco. Eu, concelleiro de obras, e pregunto por que non se podería facer primeiro, pois, arranxar a problemática, ir ao cerne, e despois, bueno, pois o resto. Pois nada, o sea, canto antes se faga, vai a ser mellor para os veciños, porque van a gastar menos cartos e van a ter máis comodidades. Nada máis, gracias. Bueno, nada, simplemente dicir eso, que fai falta ese proxecto integral canto antes para acometer este tema, que é un tema xa bello no pobo. É certo que a Avenida do Balneario pode afundir. A min personalmente, porque isto non deixan de ser apreciacións, preocúpame máis a Nacional 541, porque hai que ver cando pasan os camións por ali e toda a filtración que debe estar facendo de terra a auga que ali se acumula. Sí, sí. Me explico? Podríamos falar dun montón de estudios. Por eso quero dicir eu que eu penso que hai que dicir, os que estamos hai que dicir, é máis peligrosa aquela que outra e con prexo. Todas son importantes. Hai unha que xa está fundindo. Hai cousas que son importantes atender, todo pasa por saber a solución definitiva, porque hai sitios nos que se levan gastado cartos e non se dá ca solución. Entón, hai que ter a solución definitiva. Unha vez que se sepa a solución definitiva, empezar a cometer por vías presupuestos, subvencións, por onde corresponda. Gracias, si facedes esa incorporación mellor, era un tema que pensábamos traer a pleno, ainda o dixen outro día na comisión informativa, pero encantado de que quede aí un punto máis, dicindo que se faga un proxecto integral de todos os puntos que son susceptibles de facerse, pois se queremos, afundimentos e inundacións en certos momentos do ano. Nada máis, se é así, pois un voto a favor, vamos. Listo. Acabamos a votación. Nós xa íbamos a facer ese plan, xa temos medio redactado, co cal votamos a favor. A favor todos logo. Seguimos con rogos e preguntas. Segundillo, me deixan ir un momentiño máis. Sí.